Estamos especialmente satisfeitos desde a Secretaría Xeral da Igualdade dos resultados obtidos no primeiro ano de colaboración enmarcada nos convenios asinados no ano pasado, porque entre todas as memorias proporcionadas polas entidades que convenían este servizo, esta prestación destes programas, o desenvolvemento destes programas para mulleres que exercen a prostitución, se atendeu a un total de 3.645 mulleres prostituídas en Galicia, 1.750 na provincia de Pontevedra, 993 en Ourense, 673 na Coruña e 229 en Lugo. En un ano especialmente difícil, o temos que decir, desde o punto de vista orzamentario, a colaboración económica da Secretaría Xeral da Igualdade e da Secretaría Xeral de Migración coas entidades, coas ONGs que traballan e que coordinan programas en materia de trata e prostitución, sobrepasou os 340.000 euros, o cal creo que é unha proba evidente do noso compromiso con este traballo. Este ano manifestamos novamente ese compromiso, engadimos outras iniciativas de colaboración como a que se articula a través do proxecto internacional Itineris xunto aos gobernos de Portugal e de Brasil, que vai centrar a primeira das mesas desta xornada.